E moito ollo a estas imaxes, porque os ceos galegos ilumináronse esta madrugada con esta lúa tan fermosa chamada Lúa de Esturión, coñecida por ser a última lúa chea do verán. Toma o seu nome das antigas tradicións que vencellaban cada fase lunar coas condicións meteorolóxicas da época. Por exemplo, o mes de agosto coincide coa mellor tempada para capturar esturións nos lagos, polo que bautizaron esta lúa co nome deste peixe. E vendo isto, eu preguntábame unha cousa: como nos afecta este fenómeno, a lúa chea aos galegos e ás galegas? Somos lunáticos? Pois a verdade é que uns seguro que máis que outros, miren. Credes no poder da lúa? Sí, claro, os meus abuelos e eso, mesmo para as cosechas e todo. Se afecta as mareas, porque a nosotros non. Estou completamente seguro que sí que afecta as persoas, sí. Vamos. A mí non, pero eu teño a xente que sí lle afecta. Pois hai persoas que cando hai luna chea, pois están de mal humor. Pois que si están mal un pouco... Ainda é pior. Normalmente, cando unha embarazada está cerca de dar a luz, se hai lúa chea, adiántase. Adiántase. Ah, mira, eso non o sabía eu. Pero hai un dicho así de está de luna. Canto sabe a xente da lúa chea? Pois imos facer un pequeno xogo. En primeiro lugar, se me podedes dicir cales son as 4 fases que ten a lúa. Menguante, creciente... Luna llena, menguante, creciente... E queda unha. Nova, crecente, menguante e chea. A lúa chea sempre acontece exactamente a medianoite. Yo creo que es falso. Porque yo creo que me tengo fijado en ella y muchas veces no son las 12 de la noche justas. Eu digo que é falso, porque eu cando empeza a anoitecer, cando empeza a mirar a lúa, non de noite de todo, que de noite estou a dormir. Falso. Falso, dis, Iván. Eso sí. Veña, apóyote. Ten la razón. Sale a lúa pois antes ou despois da medianoite, claro. Según lle pete a lúa. Claro. Durante a lúa chea, a cara iluminada da lúa está completamente fronte á terra. Eu penso verdadeiro. Por qué? Porque ilumina moito a carretera cando vamos no coche. Sí, creo que se ve a parte da luna toda redonda, non? Sí, claro, sí, me Está imagino. completamente mirando para nós. Me imagino que sí. Eu creo que é verdadeiro. É verdadeiro. Iván? La apoyo. Ahora apoiamos. Verdadeiro. Ser lista de carai, Carai. Veña, a terceira, a ver se acertas tamén. Os lobos ou vean máis cando hai lúa chea? Non o sei, pero diría que é verdadeiro. Eu penso que é verdadeiro. Y creo que é falso. Crees que é falso? Pues yo non la apoyo. Eu os lobos de momento non os escoito, pero os cans sí que o vean, sí. É falso. Correcto. Tiñas toda razón. Eles comunícanse e non necesariamente máis cando hai lúa chea. Pero bueno, echa así. E seguimos falando desta lúa de Esturión porque máis aló dos mitos e das lendas o que sí que está demostrado é que a lúa afecta as nosas hortas, os nosos cultivos. E para saber como afecta, saudamos xa a nosa agroinfluencer de cabeceira, Flavia Castro. Moi boas tardes, Flavia. Hola, compañeiros, que tal? Flavia, isto é así, non? A lúa afecta moito nas nosas hortas. Moitísimo. Hai en produtos que eso xa se non está moi ben mirado, fatal, non consigues nada. Flavia, como vai afectar esta lúa de Esturión ás nosas hortas, aos nosos cultivos? Pois mira, a ver, na que máis nos afecta a nós, digamos que é a menguante ou a lúa chea. Esas, sobre todo, son devastadoras en tema tipo ceboliño, nos puerros, na viña, nos grelos. Por exemplo, ahora que ven a época de botar os grelos, hai que estar moi pendientes de sementalo na luna de agosto. Ajá. Pero hai que ter en conta que vamos cunha luna atrasada, o sea, que non estamos na nosa luna, así que calma. Pero está a cousa complicada, Flavia, porque todos son atrancos. Pois sí, é moi complicado, pero bueno, hai que centrarse ben nas lunas, entendelas. Eu, digamos, non son unha experta, pero bueno, hai uns lunarios para ver tamén, e aí xa ves que non vamos na nosa luna, como podedes ver, non temos unhas temperaturas típicas de agosto, máis ben temos unhas temperaturas de julio, porque levamos unha luna atrasada. Flavia, isto imagino que afecta no crecemento, non? Pois as cousas medran peor ou quedan máis cativas, non? Sí, e sobre todo cando non sementas na luna que che toca, por exemplo, o ceboliño se non vai sementado na luna menguante, cando plantes, o único que vai facer é espigar, o sea, esa cebola non vai a servir para comer.
a semente dos grelos o que vai facer é blanquear, non vas a lograr ter grelos. Mi madriña. No puerro, por exemplo, se a luna non é a nova deste ano, tampouco vas a conseguir. Flavia Castro, a nosa agroinfluencer de cabeceira. Tomamos boa nota e moitísimas grazas por atendernos hoxe aquí no Hora Galega. Fátima, e nós seguimos falando dun tema que ten moito que ver coa nosa horta e seguro que coa lúa tamén. Pois sí, efectivamente, imos falar de plantas, que che parece?